La sede del consorcio local de Ospeares acogió este martes la presentación del plan de gestión de la Ribeira Sacra, un paso relevante e imprescindible según el presidente de la Xunta, Alberto Núñez Fijo, para lograr en el año 2021 el reconocimiento como patrimonio mundial por parte de la UNESCO. Que é un paso relevante no camiño para a inclusión da Ribeira Sacra no mundo. E unha vez que teñamos ese reconocimiento, a Ribeira Sacra formará parte do patrimonio mundial. Máxima aspiración de cualquier pueblo, máxima aspiración de cualquier territorio. El plan tiene siete ejes de actuación con 35 acciones que implicarán a cinco consellerías, dos diputaciones y 25 concellos de Ourense y Lugo. Se trata de una inversión de 34 millones de euros en la Ribeira Sacra en el periodo 2020-2023. Para ello, el Consejo de la Junta aprobará en las próximas semanas una comisión interdepartamental para coordinar a todos los agentes implicados. Por outra parte, en relación ao Plan Especial de Infraestructuras e Dotaciones del Consorcio Local de Ospeares, Alberto Núñez explicou que deja planificados cerca de 15 millóns de euros de inversión que se irán ejecutando con o objetivo de realizar distintas acciones. Nese plan está a urbanización do borde fluvial do río Búbal para súa adecuación como zona verde, ou a pavimentación de accesos a estación ferroviaria e a ampliación do paseo do río Miño, que xa está en marcha, cun orzamento que se está executando. Obxectivo do plan dos peares, pois é protexelo. Protexer dun un ámbito territorial con notabilísimos valores paisaxísticos, medioambientais, regulando o mantenimento das condicións ambientais dos catro núcleos como elementos da paisaxe singular no que se inscribe. E ao mesmo tempo, o objetivo é poñer en valor o seu carácter tradicional Mediante a mellora, a rehabilitación e a conservación das casas.